A Romería Raigame reúne cada 17 de maio, Día das Letras Galegas, a milleiros de visitantes para vivir unha xornada que materializa desde hai máis de 2 décadas a cultura e a tradición galega a través da música, o baile e a artesanía. O empedrado burgo medieval da pequena vila volve atrás no tempo cada ano nesta data, convocando a milleiros de persoas xa desde primeira hora da mañá para gozar das tradicións que forxan a cultura galega. A música e o baile, protagonistas da romaría, encheron cada recuncho e baixo da vila, ateigados de xente que participaban na festa. Este ano, como novidade, sumáronse á programación visitas guiadas e novas actividades. Esta edición estivo marcada pola celebración do 150 aniversario da publicación do Tío Marcos da Portela, o primeiro xornal escrito íntegramente en galego e editado en Ourense por Valentín Lamas Carvajal, do que tamén se cumpren 120 anos do seu pasamento. Esta publicación abriu o camiño do xornalismo en galego. Un dos principais atractivos para os visitantes son as mostras e o mercado de artesanía, que ofreceron demostracións didácticas e obradoiros. Canteiros, tecedeiras, torneiros, ferreiros ou luthiers foron unha pequena parte da grande variedade que ofrece Raigame. Así, Vilanova dos Infantes converteuse un ano máis na capital da tradición e cultura galegas, abrindo as súas portas aos visitantes que se achegaron a participar.